Bueno, como imos así con evidente retraso, vou facer as presentacións deste grupo que é de banda deseñada Retos para o Futuro. Temos connosco a Xulio Carballo do Pico, que é profesor de Lingua e Literatura Galega no ensino medio, e investigador de banda deseñada galega, e a primeira fixo en 2015 e publicou a primeira tesis de doutoramento que se fixo sobre banda deseñada en Galicia. Está disponible no repositorio da Universidade da Coruña. Despois tamén publicou diferentes, ten varias publicacións, alguna delas basadas na tesi de doutoramento, e tamén foi comisario dunha exposición que se fixo na Coruña no ano 2017, que temos por aí a publicación, non sei se a coñecedes. El investiga sobre todo a partir dos anos 70, que cando empeza a banda deseñada a coller forza e a ter unha serie de persoas que traballan e publican continuamente hasta a actualidade, pero sobre todo nesa década, de 1970 hasta 1980. Xulio tamén pertenece é colaborador científico do Grupo de Investigación Intermedialidade, Adaptación e Transmedialidade no cómic, o videoxogo e os novos medios, un grupo de investigación da Universidade de Santiago de Compostela. Quería tamén que nos falara un pouco dese tema, porque non hai moita documentación dese grupo de investigación, e a ver como está o estado de traballo. Vale. Ben, moitas grazas á organización polo convite. Aproveito para darlle moitas grazas a Charo pola súa axuda no meu traballo de investigación de doutoramento, porque aquí descubrín realmente moitas das cousas que logo incluín na miña tese, que logo sai que está tamén no libro. A verdade é que a súa axuda foi tamén fundamental para atopar cousas. Sempre que atopa calquer material aí remexendo nos fondos, contacta comigo, co cal estou moi agradecido e quería facelo público. Tamén quería agradecer un pouco porque teñamos aquí unha mesa de banda deseñada, inda que o título sexa Literatura Infantil e Juvenil, non? Pois temos que lembrar que a banda deseñada é un medio distinto, que non é literatura, inda que teñamos o mesmo formato, o mesmo soporte, vale? Pero imos falar, son medios distintos, non imos entrar agora, eu creo, igual logo no debate un pouco das cualidades propias da banda deseñada, desa linguaxe icónica e verbal que manexa, pero creo que, ao longo da mesa redonda e desvelos, se non o sabedes, que eu creo que sí que sodes unha xente ben formada e coñecedora do que é a banda deseñada ou cómic, vale? Como ben dixo, eu centrei o meu traballo de investigación nos anos 70. Falaba agora con Fausto que eu, cando comecei a tese de doutoramento, intentara abarcar, digamos, toda a historia da banda deseñada, pero realmente comecei polos 70, que é onde están, digamos, os pioneiros, o cal é paradigmático que se realmente no 22 se celebraban 100 anos, digamos, de literatura infantil e juvenil en galego, con esas revistas roladas, realmente de banda deseñada só levamos 50, máis ou menos. Agora imos sinalar cales son esas primeiras revistas. Digamos que esta asociación, ás veces, do que falaba antes da banda deseñada como literatura, provén de certos prexuizos que existen na banda deseñada aínda hoxe en día. Un pouco falando desa resistencia cultural que ten aludido algunhas veces Agustín Fernández Paz, gran amante dos cómics e figura indispensable no achegamento como profesor da banda deseñada ao seu alumnado xa nos anos 70, 80. A banda deseñada tiña que facer fronte á consideración
de toda a banda deseñada como un produto infantil e juvenil. Ainda hoxe en día nos institutos moitas veces se poden ver libros na sección de banda deseñada que non é para público de secundaria, porque parece que está todo, que calquer cómico ou calquer banda deseñada pode ser apto e non o é. E hoxe en día, bueno, eu creo que xa está un pouco máis demostrado, pero na época que vou tocar, imaginade nos anos 70 a consideración que había do cómic. E en Galicia, pois, tiñan que loitar contra a consideración dun produto da banda deseñada ou do cómic como un produto infantil, pero tamén como un produto non apto para transmitir cultura galega. Por que? Porque dentro dos ámbitos culturais galegos era considerado como un produto foráneo, anglosaxón, americano, yanqui, e non só iso, senón que ademais a propia utilización do idioma galego xa dende os comezos dos anos 70 xa tiña connotacións sociais e políticas importantes. Por exemplo, para poñer un pouco sobre a mesa isto que acabo de dicir, está o manifesto do grupo de cómic do Castro, que este manifesto xa aparecería no 72, pero isto é da mostra sobre Castelao do ano 75, onde din haberá, vou citar unha parte só, haberá quen fale de xogo snob, underground, artesanías pop, raigañas anglosaxonas. Outras olladas verán a sombra ruditiva do Capitán Trueno rexurdir cunha nova pigmentación e dirán máis subliteratura. Di, nós estamos na viñeta e a palabra é nos tan necesaria como a imaxe gráfica. Dice, deste xeito relamos chegar a ser como novos cegos de Boa Vista que canten na súa lingua, e temos os cantares de cego, eses precedentes que poderían ser da banda deseñada, que canten na súa lingua a un pobo os novos crimes e as novas ledicias da terra, e polas nosas imaxes corren tanto o vello sangue como a nova mensaxe dun longo abrente. Ainda continuar, que tiñan que xustificarse de por que este grupo de cómic do Castro por que querían facer banda deseñada. Realmente este grupo de cómic do Castro se podemos orientar por dúas liñas, xa nos anos 70 unha liña vai ser de cómic, digamos, máis adulto. Ao final trouxen poucas imaxes, deste non trouxen, vou me arrepentir con esta super pantalla, pero co pouco tempo que había considerei que senón se me ia escapar todo. De todas maneras están neste libro, podedes velo todo. E logo, se sobra tempo, sí que teño un PDF onde aparecen cousas, pero será extra, imos mal de tempo. Como decía, hai, digamos, dúas liñas. Pois unha de cómic que podemos considerar adulto, comprometido políticamente, na que comezan no ano 72, 73 foron censurados, perseguidos, incluso houve algunhas das súas exposicións, porque moitas delas eran obras para ser expostas, dun metro por un metro, por exemplo, e foron atacadas, intentos de queimadas por grupos de ultradereita, etc. Entón, por un lado, sí que teníamos este cómic adulto, esta banda deseñada cun compromiso social e político importante, pero por outra banda van xurdir as revistas para un público xa infantil e juvenil, seguindo ese espírito das roladas que non tiña banda deseñada, de 1922, de Cabanillas, onde había que facer chegar a lingua galega aos nenos. Entón, esta idea de poder facer de achegar material educativo en lingua galega aos máis pequenos, o medio máis axeitado era precisamente a banda deseñada, e a través de revistas de banda deseñada, pois é como se conseguiu crear realmente todo un conglomerado a nivel educativo e a nivel, digamos, de comunión co público infantil. Agora me vou explicar un pouco para falar un pouco, facer similitudes co que se denomina xeración xabarín. Non sei se hai xente aquí que igual que teña unha idade fantástica e que nos anos 70 puides ter tido contacto con estas revistas das que vou falar. Pero se é así, podedes intervir cando querades.
Da primeira que vou falar, da primeira revista, vai ser do ano 74, que é a revista A Xóuxere. Non sei se vos soa. Sí. Vale, a mí non me soaba de nada. Cando empecé, foi aquí precisamente cando, bueno, a través de outros traballos de investigación, por exemplo, de Agustín Fernández Paz, cando cheguei a ela e conseguín visualizala por primeira vez. Esta revista que apareceu en la región de Ourense foi ideada por Paco Martín, xunto con Xan Balboa e Ulises Sarri, que estaban en Lugo. Pero en el Progreso de Lugo intentaron conseguir publicar, pero non se daba publicado. Entón, por medio, como non, de Alonso Montero, que é omnipresente, imagino que sei o seu nome en todas as charlas, prácticamente, bueno, é un decir, nas de filoloxía están todas. Pois conseguiron contactar, bueno, con Outeiriño para que o seu traballo fose adiante en la región, e conseguiron facer unha pequena revistiña que ocupaba as páxinas centrais, eran as dúas páxinas centrais de la región, pero cunha liña de puntos que se podía plegar separadamente e convertirse en unha pequena revista onde se introducían varias seccións de banda deseñada, de cómic, pero tamén había parte de cantarolas, onde participou, por exemplo, Neira Vilas, onde os nenos mandaban as súas cartas, debuxos. Se non me equivoco, Paco Martín falaba de que, por exemplo, tiña participado Xela Arias, sendo moi noviña, con 12 anos, mandando algún texto, algún debuxo, se non me equivoco. Entón, nesta revista vedes aquí, por exemplo, a Lamote, de Paco Martín. Ese nome soanos moito. Eu preguntei, dai é onde procede o libro das cousas de Ramón Lamote? E dice, non, pero ese nome tiña moita querencia por el e foi porque lle puxen logo o nome ao libro, non? Entón, vedes, son tiras cómicas deste troglodita, que se chama Lamote, ideadas por Paco Martín e debuxadas por Xan Balboa. O descubrir esta revistiña, vedes, por exemplo, que no caso de Lamote, digamos, a función que transmite esta banda deseñada aos nenos é, basicamente, a nivel cultural, sobre todo a nivel lingüístico, de transmitir simplemente a lingua galega. Non era preciso transmitir uns contidos históricos, moitas veces demasiado contundentes, para cumprir unha función cultural necesaria. Noutras bandas deseñadas sí que se fixo, sobre todo logo nos anos 80, que aparecen os álbums, vamos ver que a función histórica, digamos, inserta en cada unha desas bandas deseñadas é moito máis importante. Por exemplo, aquí, unha das descubertas máis importantes que fixen foi este comandante Iago, que me deixou completamente abraiado que nos anos 70 se fixese un cómic deste estilo en galego, do que eu era completamente descoñecedor, pois dunha aventura de ciencia ficción. Vemos, bueno, a min sempre me trouxo a cabeza 2001 Odisea no espacio, de Kubrick, esas imaxes do espazo exterior, e nelas, pois, Ulises Sarri, que estivera en París e tiña moito contacto coa ciencia ficción da banda deseñada francesa naquel momento, pois contanos unha historia pois que vai un medio camiño entre a ciencia ficción da banda deseñada francesa e Viaxe ao centro da Terra de Xulio Verne, que logo vai aparecer máis adiante, e que, como desgraciadamente pasa en moitos casos, como a revista logo acabaría pechando, pois, o desaparecendo, digamos, pois quedou inconclusa e eu me quedei coas ganas tremendas de saber como acababa. De feito, pregunteille ao propio Ulises tal, pero non obtiven resposta, non sei como acabou a serie. Pero un pouco para que vexades o nivel que había xa naqueles tempos, non? Mirade un pouco, bueno, outra das imaxes que fixo, non? Esta foi de que son as imaxes impactantes. Estamos falando do ano 74. A revista pechou porque realmente tanto Ulises como Paco Martín como Xan Balboa tiñan que viaxar de Lugo a Ourense, que naqueles tempos era un tute bastante considerable, pasar un día enteiro montando
toda a revistiña para logo volver e fíxose insostible para eles a nivel económico e de xestión de tempo. Unha das curiosidades é que os 3 primeiros números desta revista, que logo pasou a chamarse a Xóuxere, chamábase Vagalume. Non? Bueno, antes de saltarme, mirade, esta sí que ten unha función biográfica moi importante, é a peza de Castelao, que fixeron entre as tres, que é unha peza moi fermosa, con moito texto, iso sí, nos vai narrando a vida de Castelao, unha peza que para min é moi ben elaborada e que transmite moi ben os seus sucesos e a través desa linguaxe verbal e icónica que é a máis aceitada, logo lerei unha cita que fala diso para transmitir acontecementos históricos. Non sei como vou de tempo xa, porque logo rápido me enrollo, vos teño aquí ata... Ben. Vale, o que falaba, chamábase en principio Vagalume. Paco Martín ten falado así un pouco de que viñeron un rapaz, bueno, as persoas a falarme dun proxecto de revista, etcétera, tal, e logo dicen que estábamos a facer esta Vagalume, tal, e unhas semanas despois apareceu rexistrado o nome de Vagalume. Paco Martín non quiso falar de mala fe, de que lle colleron o nome, pero quedou rexistrado e tiveron que cambiarlle, bueno, por evitar duplicidades, o nome de Vagalume a Xóuxere. Pero sí que a verdade, non imos falar mal de Vagalume, ni moito menos, coñecedes Vagalume, bueno, aparte de que está ali, Vagalume realmente é un caso para min excepcional. Logo, bueno, vaise falar de Golfiño, por exemplo, que xa tamén outro caso máis que excepcional, pero estamos falando de comezos anos 75, de xaneiro, cando sai o primeiro número. Estamos falando dunha revista orientada tamén para a educación, para os colexios, sobre todo para o ámbito rural, para facer chegar a lingua galega en materiais educativos. Non só hai banda deseñada, tamén historia, hai cultura, hai literatura, hai todo tipo de materiais para que os profesores pudesen ensinar nas aulas a lingua galega. Pois moito dos contidos é banda deseñada que tampouco ten un contido histórico ou cultural preciso, sino unha función máis ben recreativa, pero para que os nenos podan empregar o seu tempo de lecer en ler cousas, en ver, en ler cousas en galego, que xa naquel entón era algo xa que eran materiais cos que non se contaban. E aquí xuntouse ao redor desta revista un gran número de profesores de asociacións culturais, do Facho, o Galo, daqui de Compostela, Francisco Lanza, de Ribadeo, se non me equivoco, o Instituto da Lingua Galega, que aparece aí coa supervisión lingüística, que ainda a día de hoxe, se o ves, dices, ostras, vaya supervisión, porque naquel momento serán as circunstancias que eran. Esta revista conseguiu, anos 75, ter 5.000 subscriptores. 5.000. Que non sei se vos parece moitos ou poucos, pero creo que son moitísimos. Son moitos. Facían unha tirada de 10.000 exemplares. De acordo? E a capacidade, por exemplo, se en a Xóuxere dicían que en algúns concursos que fixeron os nenos mandaron centos de debuxos, aquí, según me contaba un dos autores que participaba en Vagalume, que era o Itabén, dicía que tiña unha persoa contratada só para responder as cartas que lle chegaban dos nenos. Tamén logo me explico por que económicamente quebrou, non? Pero unha persoa só para contestar a todas as cartas que chegaban, que decían que eran infinidade delas. Entón, logo cando falamos de retos para o futuro, pois os retos para o futuro están en conseguir chegar á rapazada como se conseguiu naquela época. Igual hoxe é máis difícil, hai que conseguir outros medios, pero hai que saber como achegarse, ver cales son as problemáticas, os hándicaps e o que temos que facer para conseguir captar a súa atención e dende Vagalume conseguirono. Iso, en Vagalume había todo tipo tamén de autores, si que aquí temos outra das portadas tamén, recreando aquí a Castelao.
Tiñamos, por exemplo, Bonefú, tiñamos autores como Saavedra Pita, como Xiraldez, Ricardo Lázaro, o propio Navarro, que publicara nos anos 40, no 47, xa o seu Cosas do Eugenio, que logo aparecerá. Aquí temos a Ricardo Lázaro coas súas aventuras de Aristarco Polo. Moitas destas aventuras tiñan moitas reminiscencias, por exemplo, a Bruguera. Neste caso, Ricardo Lázaro xa viña de publicar anteriormente. Que vedes nesta furgoneta que pertencía a un grupo de teatro, representa a furgoneta na que iban representando as pezas de teatro por Galicia adiante, ten unha componente así simpática e biográfica, pero hai que investigar. Aquí temos, por exemplo, estas Cosas do Eugenio de Navarro que publicara xa a partir antes no 47, que volveu a publicarse nesta época, que quizás non era o personaxe máis axeitado para un público infantil e juvenil, un señor que fala de cosas máis de señores, pero aí estaba encaixado. Todos estes autores, toda esta dinámica que xerou Vagalume durou 12 números, porque a partir do número 13, por problemas económicos, etc., cambiou. Xa eu, por exemplo, teño aquí o número 14. Aquí vedes, por exemplo, que o debuxo, un debuxo posiblemente feito non igual por un neno, que precisamente o que fixeron a partir do número 14 é darlle presenza aos debuxos dos propios nenos e todo o material que traían eles. Entón, realmente desapareceron os autores galegos, e só comezou a haber obras de rapaces ou obras traducidas de Cabalfor, de revista, digamos, catalanas, que eran realmente traducidas ao galego nada máis. Entón, aí cambiou un pouco, cambiou totalmente a dinámica da revista. Para mal, porque moitos autores deixaron de ter, digamos, eses ingresos que te dá unha periodicidade dunha revista, que tamén logo se falará en Golfiño, que promove que eses autores sigan publicando, que teñan un sustento e que podan seguir dedicándose a debuxar e a publicar as cosas. Entón, aí perdeuse, e moitos deses autores deixaron de publicar, terían que dedicarse a outras cousas, pero tamén gañas un público novo, obviamente, que tamén debuxa, que tamén participa, que ve publicadas as súas cosas, que iso é algo que é moi necesario e moi interesante hoxe en día, que os rapaces vexan, tanto en banda deseñada como en narrativa, en poesía, en teatro, que vexan que o seu traballo, que o seu esforzo, que se ve recompensado, non por ser gañadores dun concurso, sino por facer o esforzo de querer crear, que era o que pasaba aquí, aparecían todo tipo sen ter que gañar nada en especial. Vou ir pasando un pouco unha das imaxes, máis de, por exemplo, aquí temos a do Campo, que ainda faleceu hai pouquiño, despois da nosa exposición, que tiña, por exemplo, un debuxo máis psicodélico, pero que atraía tamén moito a rapazada coas súas historias. Vagalume daba cabida a todo tipo de historias. A maiores destas dúas pezas que eu creo que son as fundamentais, por iso falaba antes da xeración Xabarín. Eu creo que tanto a Xóuxere, sobre todo no Ourense, que era onde tiña os seguidores, pero Vagalume en toda Galicia, conseguiron crear unha comunidade receptora da banda deseñada e a creación moi importante. Iso logo, as persoas que tivestes contacto coa revista poderedes dicir se sí ou se non, ou como vivistes aquel momento. Logo, aparecerían máis revistiñas en Ideal Gallego, unha pequena revista que era para todos, onde publicaba tamén Xaquín Marín. Xaquín Marín publicou na prensa os seus Gaspariños, que tamén teño por aí, se non me equivoco, non? Antes, mirade, Gonzalo Navaza, por exemplo, publicando Roubando Porcos. Moitos escritores comezaron, Suso de Toro tamén, no Fanzín Xofre, publicou nos 70, moitos pasaron pola banda deseñada antes de dedicarse finalmente ás cosas. Temos, por exemplo, os Gaspariños ou as Abeliñas do Carrabouxo, que son personaxes infantís, pero que tampouco
realmente a súa temática moitas veces é para adultos, realmente. Que pasa? Que Xaquín Marín decía que ninguén vai condenar a un neno. Os nenos son, claro, Gaspariño non di nada concienciado políticamente, non? Falamos dos anos 70, senón que di as cousas de nenos. Entón, era máis fácil salvar a censura, non? A través das palabras de alguén inxenuo, supostamente, que comentaba o que pensaba así, non, alegremente, que poñer a un adulto a dicir algo, a expresar ideas sociais, non, ou políticas que sí que podía conlevar, pois, serios riscos, non? Aquí teño unha das primeiras tiras, vale? Aquí temos a Sabeliña, non? Falando de onde emigran os nosos pais, ou así emigran os nosos mestres, era na época onde se estaban aí a pechar as escolas, onde había unha folga de mestres naquel entón. Mañá emigraremos nós, non? Para os señoritos, os ricos, non? Eles non emigrarán nunca. Vale? Xosé Lois tamén comprendeu iso, que a través de personaxes infantiles se podían transmitir pensamentos, de adultos, un contido social moi, moi importante. Vale? Bueno, por exemplo, tamén Queremos Democracia, foi unha das tiras que aparecía en La Voz de Galicia, por aquel entón, con mensaxes sociais e políticas, pedindo amnistía, falando do Frente Polisario, tal, bueno, cousas que hoxe en día non aparecerían e que nos anos 70 sí que aparecían, de Vicente Veiga, estas tiras de Foucault. Máis adiante, creo que xa non teño máis imaxes, esta de Xofre, pero trouxen moi pouca cousa. Non teño tempo tampouco. Nada, a verdade é que estas foron, digamos, as revistas así máis importantes para facer unha panorámica xeral, porque logo sí que xa pasaríamos aos anos 80, onde aquí vai aparecer xa Fausto, entón non lle vou pisar o seu terreo, pero como vedes que se crearon movementos a través das revistas moi importantes onde se chegou a rapazada, esa rapazada contactou e devolveulles ese favor a través de todas as cartas, de todos eses debuxos, e sí que houve como un pequeno xérmolo que logo se podería constatar ou non, xa non o dirá aquí Fausto, é que deses retos para o futuro que logo falaremos, é importante saber que existiu na nosa historia da banda deseñada e na nosa historia da nosa cultura. Xa para rematar, leo a cita de Fernández Paz no seu Para lermos cómics do 87, que di: a cultura galega non se pode permitir o luxo de estar de costas a un medio, falando da banda deseñada, con tantas posibilidades creativas e de futuro. Moitas grazas. Gracias, Uli. Agora temos aquí a Fausto Isorna, que é ilustrador, guionista e diseñador gráfico, con unha ampla trayectoria de traballo. No cómic empezou moi novo, non? Con cantos anos tiñas? Non sei, moi novo. Cando facía o bacharelato. Bacharelato. É fundador e director de revistas históricas como Valium 10 e Das Capital. Posteriormente creou personaxes como Simón Martel, que ten publicado 6 libros con esta personaxe, e Golfinio, unha revista de cómic comercial moi exitosa. Nada, dou paso a súa palabra. Bueno, pois nada, boas tardes a todos e a todas, que supoño que xa estaredes un pouco cansos que levades aquí todo o día. Entón intentarei ser breve. Vou empezar facendo pé un pouco no que contaba Xulio, claro. Eu era lector de Vagalume. Non sei, eu recordo leelo no colexio, cando chegaba, non recordo agora se era mensual ou era semanal, xa non me acordo, pero leía Vagalume. Quincenal. Quincenal, logo mensual... Sí, debeu pasar varias, sí, hasta que tamén foi esmoreceu.
Empecei moi novo porque sempre quixen ser dibuixante de historietas, ainda que logo, bueno, pois este mundo da creatividade me levou a outras cousas, como deseño gráfico, pero, bueno, sempre moi vencellado, sobre todo a edición e o que chamamos na imprenta manchar papel. Nos anos 80, despois de no 82 ou así, facíamos un fanzine aínda fotocopiado, underground, totalmente underground, que se chamaba Diplodocus. E no ano 83 sacamos, bueno, hoxe se chamaría fanzine, pero era xa tiñamos pulo de ser unha revista, que era Valium 10 e que debe pasar hoxe en día por ser quizáis o expoñente máis claro do que era o underground en Galicia. Nós, por exemplo, eso xa non o fotocopiábamos, nin o facíamos en ciclostil, ni nada parecido, xa íbamos á imprenta, deixábamos a deber normalmente toda a edición, pero, bueno, despois a vendíamos como podíamos. Eso foi no ano 83, Valium 10 durou 7 números ao longo de, supoño que, 3 ou 4 anos. Ao final xa, bueno, intentamos, bueno, eso acabou como Rosario da Aurora por un pleito precisamente ca Casa Roche ou Sandoz, que tiña un medicamento que se chamaba igual a nós. Eu xa en ese momento xa empezaba a traballar como diseñador de maneira freelance. Un pouco, despois de Valium 10, tiña a historieta en realidade un pouco esquecida, porque traballaba, os traballos que me viñan eran encargos para facer cartelerías, para compoñer revistas, cousas dese tipo. Pero hubo un momento en que unha especie de fiebre por volver á historieta e, sobre todo, vencellado a facer a historia de Galicia, que era unha idea que tiña, parecía que era unha idea recurrente, non? Habíamos feito uns libros de texto en unha editorial coruñesa que se chamaba Vía Láctea, e que había unha especie de historia de Galicia por capítulos, ademais que tivera en aquel momento moito éxito. Entón, outra editorial tamén coruñesa, era a Xuntanza Editorial, chegou un día ao meu estudio con ese proxecto de facer unha historia de Galicia en cómido que se chegou a publicar o primeiro número. Eu cheguei a dibuixar 4, o sea que ou estaba empezando o cuarto, cando xa empezaba a coller de verdad un pouco de oficio, digamos, para dibuixar, e despois de haber editado nada máis que un, o editor decideu deixalo. En Vía Láctea retomaron, e de feito chegamos a facer un número tamén, un álbum que o dibuixou Fran Bueno, un dibuixante que hoxe en día sigue en activo como profesional, que acababa de gañar ademais o premio en 1984, o Totem de historieta, algo así. Entón, eu dirixía esa colección que tampouco chegou a nada, se morreu aí. Entón, bueno, sempre había como estas cousas de querer empezar algo e, ao final, quedar un pouco en nada. Non sei se tamén por malas ventas ou porque, en realidad, a historieta en aquel momento era un produto caro de editar, non? Pero dentro era un dos meus clientes era a Fundación Caixa Galicia, Biblioteca Nova 33, dentro dunha actividade que se chamaba o Tren Caixa Galicia, decidimos, non recordo ahora o ano, pero debeu ser o 93, debeu ser, facer un cómic. Bueno, en vez de facer, sempre facían un libro, este ano, xa que estás ti facendo o diseño da actividade, porque non facemos unha historieta? E creamos o personaxe de Simón Martel. Bueno, a historia de Simón Martel ven ao caso porque foi en ese, o sea, saleu ese primeiro número de 24 páxinas, me parece que era un albunciño así, non sei se Charo o meteu por aquí, pero é igual. Pero cando o segundo ano decideu Edicións Xerais coeditalo. Entón eu creo que se converteu casi no primeiro álbum de historietas que empezou unha colección, o sea, que xa non tiña nada que ver con a historia de Galicia nin con nada, o sea, que xa tiña unha trayectoria, digamos, como libro comercial de seu, non? Chegamos a editar con Edicións Xerais, creo que hasta 4 volumes. Bueno, todo este preludio ven ao caso porque, entre medias, eu recordo haber ido a unha mesa redonda na TVG, ademais en horario de máxima audiencia, con Xaquín Marín, con Pepe Carreiro, con Xan López Domínguez, e máis eu,
para debatir sobre cal sería ou cal era máis ou menos o estado da historieta en aquel momento e tal. Eu creo que Pepe Carreiro xa sacaba Can sen dono, por exemplo. Eu, en aquel momento, deixei caer que eu creía que a única maneira de crear unha industria máis ou menos estable en Galicia para a historieta era volver ao público infantil. Non porque a min me gustase máis eso que sacar historietas para adultos, sino porque creía que era a maneira de conseguir, por un lado, o interese das editoriais e empezar a traballar un público que fose medrando, como ocorre, por exemplo, co público francés, non? Donde a xente empeza a ler historietas desde neno e acaba sendo lector de banda deseñada adulta de maneira totalmente natural, non? Entón, esa era un pouco a tese que eu tiña, que recordo que prácticamente estábamos todos de acordo. Creo que Pepe Carreiro non, porque ele iba por outros derroteiros de humor gráfico, que era o que máis interesaba, pero tanto Xaquín como Xan López Domínguez, que é un autor de todos coñecido como ilustrador de libros infantis e juvenis, estaban de acordo comigo, non? Xa coñecía máis a Xan, porque había publicado tamén, por exemplo, en Valium 10. O sea que, un pouco, esa era a idea. Bueno, todo ese preludio ven para contar un pouco a historia de Golfiño. No ano 98, viñeron a verme Manolo Bragado e Miguel Vázquez Freire. Tiñan a idea de sacar unha revista non de cómic, non de banda deseñada. Querían facer unha revista que recollera o espírito, por exemplo, que de Vagalume, o sea, facer unha revista para os rapaces, unha revista máis ben de corte didáctico, e que o proxecto, que era totalmente de Miguel, era que confluísen aí a banda deseñada por un lado, pero tamén a literatura infantil e juvenil, a ilustración, que en ese momento estaba xa tendo un pulo bastante serio, interesante en Galicia, e tamén a didáctica, non? En certo modo. O sea que, digamos que aí entrei en ese primeiro momento como director artístico o que iba a producir a revista a nivel de producción, de maquetación, etcétera. Participei porque o primeiro que fixemos, bueno, Miguel traía moitísimas referencias, iba a Francia, entón traía todas esas revistas francesas que había infantis e juvenis que aquí en España non existían. O sea, tiñamos ese precedente, por exemplo, de Vagalume, pero un precedente xa histórico, non? Pero non había nada, non se facía nada parecido. O único que había eran revistas catalanas, me parece que es 13 Events, e había outra máis, non me acordo moi ben o nome. Non sei se ti te acordas, Xulia, non. Bueno, unha era 13 Events. Eran revistas, o sea, que tiñan unha trayectoria moi longa, porque os 13 Events era unha revista que levaba moitísimos anos publicándose. O sea, eu creo que debía ser unha revista da posguerra ou anterior á Guerra Civil, o sea, ou de que é anterior á Guerra Civil. Bueno, entón a idea de Miguel estaba moi clara, o sea, que era facer unha revista que entrara nos centros de ensino. Entón, a maneira que tuvemos de facelo foi facer un número 0, que saiu, teño anotado por aquí, me parece, en febreiro do ano 99. E que durante máis ou menos un ano, con aquelas seccións que habíamos inventado, fixemos o número 0, e a xente de Xerais, os seus comerciais, iban a pasear polos centros para acadar, o sea, eso, movendo sensibilidades para logo meter comercialmente a revista nun ano. O número 1 saiu no Nadal do ano 2000. Era un número doble, porque era xa extra de Nadal, e durou 14 números. Eu creo que un pouco lastrado precisamente porque claro, xa non era a época de Vagalume, o sea, xa tiñamos que competir con moitas cousas, era coa televisión, cos videoxogos. Tamén eu creo que Xerais tiña un problema, había un problema de distribución, basicamente, porque, claro, as revistas se vendían nos quioscos. En aquel momento, os quioscos aínda era a maneira en que se movían as revistas. Sin embargo, a Xerais, que tiña xa o seu circuito de distribución propio, estaba máis ben, o sea,
feito para os libros, o sea que as revistas non se vendían nas librerías. Entón, a chegar ao número 14, a revista, ademais, bueno, tiña un prezo, non recordo agora, pero debían ser como 30 pesetas, o sea que tampouco era un precio exagerado. Era pequena, era unha revista de 16 páxinas, me parece recordar. Aquí, estos son números de Golfiño, non? Ou 24 páxinas, non, 16 páxinas, o sea, Entón, bueno, nada, morrimos máis ou menos de éxito porque tiña moi boas críticas, moita xente apoiaba, pero non conseguimos sacala adiante. Entón, bueno, hubo un momento, tuvemos un momento de impás, vamos a ver, debeu ser no 2001, entón, a final, Tucho Calvo, que estaba levando o que chamaban algo así como edicións exteriores en La Voz de Galicia, había tido un éxito moi grande con aquela biblioteca de La Voz. Entón, gracias a eso, apoiado en eso, propuxo na Voz sacar desde dentro do periódico volver a rescatar Golfiño. Eu creo que no primeiro momento se puxeron en contacto con Edicións Xerais, pero non sei se Xerais queimados xa pola situación anterior, polo que había pasado, nunca entenderei por que o deixaron, que ese me parece que hubiera sido, o sea, habelo coeditado hubiera sido para eles, no fondo, un éxito, hubiera estado ben. Pero non, nos devolveron a cabeceira a Miguel e a min, é dicir, bueno, a cabeceira é vosa, e vos negociades coa Voz. E así foi como se puxo en marcha esa segunda época de Golfiño. Pero eu, claro, eso nacía con unhas condicións diferentes. A primeira que a revista iba a ser semanal. Entón, claro, aí, eso en realidade, bueno, para os que estamos metidos nunha industria como esta, asusta un pouco, porque hai que manter unha revista, iba a ser tamén un pliego de 16 páxinas nada máis, pero implicaba sair cada semana, o sea, había que cumplir uns prazos de entrega totalmente estrictos, o sea, era xa tiña que ser un produto totalmente profesionalizado, o sea, hasta ese momento, dibuixantes, digamos, profesionais de historieta en Galicia, prácticamente non o sabía. O sea, os únicos que vivían profesionalmente da historieta era Miguel Anxo Prado, evidentemente, que, ademais, é unha figura importante en todo isto, porque inda que Miguel Anxo non estuvo directamente vencellado a Golfiño, si a súa sombra, digamos, que se proxectaba, sobre todo, non? Os premios que se había cadado Miguel Anxo, ademais, digamos que o éxito del no estranxeiro, en España, como dibuixante, nos daba a todos tamén ese estatus de xa non ser pintamonas, non? Porque, no fondo, tampouco ese dibuixante de historieta era en aquel momento algo que tuvera demasiado prestixio. Entón, os únicos que, digamos, que tiñamos algunha unha trayectoria máis ou menos profesional, aparte de Miguel Anxo, eran os dibuixantes que en aquel momento estaban en La Voz de Galicia, como Pinto e Chinto, o sea, David Pintor, máis ben, que era o dibuixante, ou Kiko da Silva, por exemplo, non? Que vivíamos de dibuixar, porque todos o resto de dibuixantes publicaban en fanzines onde evidentemente non se pagaba, facían colaboracións esporádicas, a veces solamente como ilustradores ou cosas así, pero non vivían ningún de... Eu, de feito, que profesionalmente xa traballaba, vivía basicamente do diseño gráfico, nin da ilustración, nin de moito menos do dibuixo de cómics, non? Entón, claro, sacar unha revista semanal se antollaba algo como un reto, non? E tamén houve que poñer sobre a mesa que, dentro da Voz, que foi unha negociación que levamos adiante, que era que os dibuixantes tiñan que cobrar. Porque eso, bueno, en Xerais se pagaba a todo o mundo, pero, bueno, había 3 ou 4 páxinas de historieta. Pero aquí a revista iba a ser solamente de historieta. Eso tamén foi algo que eu impuxen un pouco. E Miguel, eu creo que, como, bueno, ele era mestre, estaba a moitas cousas, lle gustaba o proxecto, non lle importaba demasiado repetir, digamos, o anterior e volver a facer aquela revista didáctica.
Entón foi así como se fragou o tema, de dicir, bueno, dibuixantes pagados e a ver como podemos conseguir encher cada semana 16 páxinas de... Entón, o que se nos ocorreu foi intentar convocar prácticamente a todo o plantel de dibuixantes que en aquel momento tiñan unha relación máis ou menos directa ca historieta, ou publicaban ou editaban algo. Recollemos os que viñan de antes, os que habían estado con nós na primeira xeira, e despois hubo algunhas cousas un pouco extrañas, unha imposición, a voz, claro, evidentemente quería ter aos dibuixantes que estaban na súa propia escudería, claro. Aí tamén apareceron os animadores del Bosque Animado, que en aquel momento había sido un éxito de animación. Bueno, digamos que a primeira revista saíron como se podía, xogando con todos estes factores, e puidemos facelo, o sea, o sacamos adiante, que era foi case unha sorpresa. En aquel momento, antes falabas, por exemplo, do correo de Bagalume, que había unha persoa. Nós facíamos a revista, Isabel Soto, a miña secretaria, máis eu. Toda a revista se facía semanalmente no meu estudio, que era, digamos, a redacción, non existía tampouco unha redacción e nada parecido. Non tiñamos ningún contacto co periódico para nada, o sea, facíamos nós ao noso aire, facturábamos e punto. O sea, mandábamos a imprenta, se mandaba a imprenta a voz, sacando as conversacións que tiñamos con Tucho Calvo, que era, digamos, o noso contacto, era do que dependía toda a organización de Golfiño, pois co resto. De feito, o periódico sempre resultou para nós un ente distante. Eu cheguei a ter algunha reunión, o sea, non participaban, o sea, nós creíamos que tiñamos nas mans un produto magnífico. Creo que, en certo modo, non solamente serviu de escola para todos os dibuixantes, o sea, porque facer historietas cada semana, publicar, o sea, a revista medraba en cada número, e notabas como, además, os dibuixantes, o sea, había unha sana competitividade, non, entre todos, o sea, para intentar facer algo mellor cada vez. Entón, creíamos que, entre nós, que a revista, o sea, tiraba para arriba, que cada vez as colaboracións tiña máis calidade, que a xente se arriscaba en facer cousas, en contar cousas. Non é fácil contar unha historieta de unha páxina. O modelo que eu barallei para facer ese golfiño de La Voz era Pilote, a revista Pilote. O sea, ter personaxes moi marcados, facer unha historieta totalmente lexible. Digamos que había experimentación, pero a nivel narrativo. Non debía haber demasiada experimentación. Eso era algo que eu quería levar por diante. Non debía haber demasiada experimentación a nivel gráfico. O sea, a revista debía acadar un público moi amplo, que chegara a todo tipo de público. Porque eu recordo que cando era un neno, na miña casa entraban, sobre todo, revistas de Bruguera. E as leíamos todos na casa. Meu pai e miña nai folleaban, a meu pai lle encantaba. O sea, aquelas revistas chegaban a todo o mundo. Ese era o que, bueno, o que eu quería facer é o que tiñamos que facer, porque en realidade, desde un periódico, como suplemento de un periódico, a revista tiña que ter, digamos, ese objetivo, esa función de chegar a todos. Bueno, non sei se, como vamos de tempo, Sí, si queres... Que xa acabei, non? Bueno, vale, me gustaría contar algunha anécdota así curiosa e tal, pero como ten que falar Inés, se non quero falar nada máis. Únicamente decir que a nivel profesional eso é un caramelo, o sea, foi un agasallo para min poder facer eso durante 2 anos que durou, porque, bueno, hai moitas teorías da conspiración para decir por que se pechou, sendo como era unha revista, eu creo que estupenda, e que sigue sendo, porque, ademais, eu creo que o influxo de Golfiño se sigue vendo. Hubo editoriais, a miña propia, El Patito, ou a de Kiko da Silva, que puxeron os seus primeiros... as súas primeiras edicións foron recopilación de material que había saído en Golfiño. Hasta fai pouco creo que se editou aínda os Escachapedras por edicións xerais, me parece, non? Ou Galaxia, non sei.
O sea que creo que é un fito dentro de tal, do que estou bastante orgulloso de haber formado parte e haber podido dirixir. E, bueno, pois non vos aburro máis. Gracias. Por último, temos a unha autora e guionista de banda deseñada, Inés Vázquez, formada na Escola Profesional de Banda Deseñada e Ilustración O Garaxe Hermético, que está en Pontevedra, e Inés gañou no ano 2022 na categoría de banda deseñada o premio Follas Novas do Libro Galego. É un premio convocado por la Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, Asociación Galega de Editores e a Federación de Librarías de Galicia, que está por aquí. O título é Aldara, a lenda do cervo branco. Bueno, gracias pola presentación, pola introducción, gracias a todos por estar aquí, pola paciencia. Espero ser o máis breve posible e non liarme moito a falar disto. Un pouco tomando a palabra de Xulio e de Fausto, pois seguir un pouco como explicando cal foi a miña experiencia como lectora de Golfiño, porque eu coñecín a Golfiño na segunda quenda, cando saía ca Voz. A verdade é que gustábame, pero tampouco penso que ese pulso que falabas ao principio entre banda deseñada e televisión, no meu caso gañou a televisión. Eu estaba máis centrada en animación, en películas que en BD, e sí, Golfiño andaba pola casa e tal, pero, o sea, miraba revistas, pero tampouco é que lle prestase, que lle dedicase moito tempo a iso, non? Foi... Se cadra, eu vou decir unha burrada, pero é como que non me gustan nada os golfiños. E o feito de que a mascota da revista fose un golfiño xa como que non me entrou polo ollo moito, pero bueno, é un pouco como cheguei á banda deseñada, se pasaba un pouco dese mundo, pois un pouco de rebote, non? A min o meu interese principal era o mundo do audiovisual, dos films, a miña paixón pois era como contar historias con imaxes, matriculeime niso na universidade, fixen comunicación audiovisual que non rematei, desencanteime un pouco da carreira e cheguei á conclusión de que podía facer o mesmo, contar historias con imaxes, debuxando, non? Un pouco como un experimento, tratei de facer como unha adaptación a libro ilustrado dunha novela de Sir Arthur Conan Doyle e cheguei un pouco á conclusión de que realmente o que estaba a facer era un cómic, porque estaba como xuntando un montón de ilustracións nunha mesma páxina. Entón, intereseime por ese mundo e dixen, teño que aprender máis deste medio, non? Para intentar contar historias. E así foi como cheguei ao Garaxe Hermético, un pouco cunha idea de, xa na cabeza de non de Aldara exactamente, pero de facer historias como baseadas nas tradicións e a mitoloxía que temos nesta rexión de España, non? Pois é un pouco como inspirada por a literatura galega en xeral, non? Tive unha sorte de ter unha mestra moi apaixoada nos últimos anos de educación secundaria que me fixo como que medrase dentro de min como un interese por eso, por a mitoloxía de aquí. Un dos meus relatos favoritos que coñecín nesa época foi o Lobo da Xente de Vicente Risco, que me impactou moitísimo. É como, pois eu quero facer cousas así, pero con imaxes, non? Pois despois de pasar polo Garaxe Hermético, pois cheguei á conclusión de que realmente segue sen poder vivir da banda deseñada hoxe en día. É un pouco triste, pero así funciona a industria, sei que se lle pode chamar así, o sea, a maior parte de nós pois non nos dedicamos só a isto, senón que combinamos o crear historias con debuxos con outras profesións que non teñen nada que ver ou que están hasta certo punto relacionadas, no meu caso, animación e ilustración, non? E pois, ao acabar a escola, isto naceu como proxecto de fin de ano da escola, pero non o cheguei a rematar, era só como unha idea de proxecto
estaba como storyboard feito e as primeiras páxinas, pero a historia nin de lonxe a consideraba como completamente pechada, non? Ainda había moitas cousas como que modificar, non estaba contenta como aínda no punto no que o deixara. Aquí temos como bosquexos que fixera na escola de documentación, porque a historia está como ambientada no Caurel. Fun ali a sacar fotos para diseñar as casas. Isto como é un proceso de guión storyboard ao mesmo tempo. De feito, como non se debe facer un guión, empezar a debuxar antes de ter xa o guión rematado, por iso que isto é un pastiche un pouco. Mentras facía o debuxo final, aínda cambiando diálogos, cambiando páxinas, escenas e demais. Isto son como páxinas de debuxo sucias e tal. Pois, cando estaba debuxando, despois de rematar a escola, porque eu quería como rematar este proxecto, e ver se realmente era capaz de facer unha historia longa, non? Porque non é o mesmo facer así paxiniñas para un concurso de 4 páxinas ou de 20 e pico que facer unha novela gráfica que xa estamos falando de 100 e pico páxinas e manter o interese e a dinámica narrativa da historia, non? Entón, como vía que o tema do cómic eso non daba para vivir, pois decidín meterme no mundo da animación mentre seguía a traballar con isto moi paralelamente. Houve épocas na que o deixei abandonado completamente. A verdade é que cando estaba traballando en animación a idea de Aldara seguía aí detrás, ¿no? Detrás da orella, e como que tiña curiosidade por saber que pasaría se o remataba, ¿no? Porque era como unha ilusión de facer un libro sobre unha historia de aquí a ver se ao público infantil lle facía clic coa audiencia, ¿no? Pois así a bote pronto dixen, mira, a animación vai estar sempre aí, xa estuven como traballando en un par de proxectos que estuvieron ben e tal, pero vou a volver e a intentar rematar isto, ¿no? O sea, fun un pouco de mercenaria, fixen cartos, ¿no? Para poder volver a facer Aldara e dixen, pois vou a rematar Aldara. Remateino, falei co editor de Demo Editorial, cando o proxecto estaba como máis ou menos a medias, e lle interesou, e cando rematei, pois adiante con el, non? E publicouse. E a verdade é que a resposta do público foi moi positiva, xa vai pola segunda edición, o sea, non temos uns números enormes na industria do cómic galego, son tiradas moi pequenas, non? E tamén a nivel nacional, non? A nivel español o cómic non ten grandes tiradas como en Francia ou así, pero a verdade é que está funcionando moi ben e pois resultou premiado, unha sorpresa. Penso que agora mesmo hai máis xente que ten un interés, xente nova que está como a crear historias que siguen un pouco esta liña, no? De intentar como crear historias que están basadas na nosa historia ou que beben da nosa tradición oral e mitolóxica, no? Do folclore de aquí, como pode ser como Roxín Rosal, que editou Demo Editorial, ou así outros proxectos que se están como a cociñar, no? Ou, por exemplo, María Casares, no? Que é tamén outro libro que coedición de Demo co Ayuntamento da Coruña, que demostran que realmente temos como unha riqueza cultural increíblemente rica e que podemos aproveitala de moitas maneiras e transmitila aos rapaces, porque eu penso que, como decía Fausto, temos que intentar como crear como unha cultura lectora dende nenos, ¿no? Para que logo eso se perpetúe á idade adulta. É unha forma de entrar que é moi chamativa e visual, especialmente agora con Instagram e todo isto, pois é a banda deseñada. Eu penso que lle podemos sacar moito partido e, de feito, hablando así con libreiros e tal, estáse a ver como que hai unha demanda disto, ¿no? En entornos educativos. Por exemplo, comentaban nunha librería que chegaron dun instituto e que unha das mestras de secundaria estaba como preguntando se había unha adaptación a BD da Celestina, creo, como para intentar introducir clásicos da literatura que igual son como
moi axenos ás novas xeracións dunha forma que están máis familiarizados, no? Con unha linguaxe visual. Eu creo que se tiramos por aí un pouco, temos como unha porta aberta e a oportunidade de explorar, no? Esa posibilidade. E logo tamén está sempre ese eterno debate de o manga está a matar o cómic europeo, pois un pouco si. Eu recordo fai 10 anos ou así, cando estaba na escola de cómic, que ibas a FNAC de Coruña, e vías que o manga estaba como nun ricunchiño de nada, no? Na sección de cómic, e agora é o contrario, o recuncho é para cómic europeo e americano, e o manga ocupa todo o espazo. É un pouco polo sistema que temos, no? É como aquí os autores non podemos vivir desto, entón non hai unha gran producción, nin temos os ritmos de producción que hai en Xapón, e en Xapón, pois, os autores son xente profesionalizada que traballan só neso, están centrados en crear historias, no? Os ritmos de producción nese país son de 20 páxinas rematadas por semana ou cada 2 semanas. Entón, é como, non se pode competir con eso tal e como está montado aquí. É como aquí un álbum francés de 60 ou 48 páxinas, lévache un ano facelo, se tes unha historia que igual son 4 álbums, pois igual tes un ano entre medias, entre álbum e álbum, sendo positivos. Igual hai 2 anos de parón ou 3, e queiras que non, eso penso que fai que os lectores perdan interese nesa historia, no? Serializada. En cambio, no caso xaponés, pois tes un tomo de 200 páxinas que che custa o mismo que un álbum de 60 europeo. Entón, os rapaces... Sí, non se pode competir. Eu penso que igual, isto xa é unha idea miña, que penso que en lugar de formato álbum, coido que a cousa pode ir tirar máis hacia libro, obxecto, novela gráfica, sabes, como moitas máis páxinas, e aínda que sexa un precio máis elevado, polo menos é unha historia autoconclusiva, que xa dis, vale, gasto igual 20 euros, 60 euros nun libro gordo, pero que xa sei que vai a estar a historia completa aí, no? Eu penso que vai a tirar a cousa un pouco nesa dirección. Non sei se alguén ten algunha pregunta ou se vos queredes como añadir algo máis a... E hai, o que diste, históricamente aquí hai unha ruptura, porque cando Bruguera, por exemplo, que mantiña ese público infantil, chega un momento en que desaparece e entón entra en o cómic de autor, que en aquel momento todavía viña, o sea, se publicaba en revistas, que en realidade os cartos para os dibuixantes veñen polas revistas, porque as revistas significa unha produción seriada, semanal ou mensual, significa ingresos directos, non? Eso, por exemplo, Miguel Anxo foi dos últimos testigos dese mundo de revistas. Pero, bueno, a desaparecer Bruguera, desaparecen tamén outras como Editorial Valenciana, e pola súa tamén cortedade de miras, porque son editoriais que editan mal xa nos últimos anos, non? De pronto hai un vacío. Non hai nin autores, nin publicacións infantís. Algún intento así de resucitar el Neo TVO, que sabes que a cabeceira antigua del TVO, pero ese campo a quedar baleiro chega ao novo orden mundial e conquistan ese espacio. Sí, bueno, serializada quedemos agora os xoves nada máis, realmente. Sí, pero o jueves que tamén está en... Sí. Logo é outra cousa, porque o jueves tampouco é unha revista de historietas. Satírica, sí. Cousa. Bueno, pois non sei se queres engadir. Sí, eu quería aproveitar para engadir, que falei antes tamén un pouco con Inés, para estes retos para o futuro, un papel moi importante témolo os profesores, as profesoras, os educadores, que, por exemplo, dende o ensino medio, era o que lle comentaba antes, eu, percorrí moitos institutos, era de Galicia, etc. Para cada un dos que ia, nas bibliotecas, o número de banda deseñada que existía era mínimo, cutre e bello. Non estaba actualizado, porque non se considera a banda deseñada como un ben cultural e que transmita, aínda a día de hoxe, que transmita valores, que transmita cultura, lingua, sigue pensándose que é un produto infantil e que non sirve para levar ás aulas.
eu, que son profesor de lingua e literatura galega, pois vexo que son dos únicos ou dos poucos que meten nas programacións de cada curso banda deseñada. Por exemplo, metín o seu Aldara e os rapaces coñecen as lendas galegas, coñecen paisaxes ambientados no Courel, teñen contacto coa lingua e co léxico galego igualmente, se o profesorado podemos explicarlle cal é o proceso artístico, porque hai un guión detrás, hai moito texto, hai moita elaboración, e tamén, logo poderían ter contacto coas autoras, pero sobre todo a maneira de crear conciencia lectora, porque esa rapazada, que moitos os que leen só leen manga, e os outros pensan que os cómics é un produto moi determinado, porque que non transmite certas cousas, sorpréndense cando leen certas bandas deseñadas e din, ostras, teñen unhas aventuras, unhas cousas que sí que me interesan. Logo, moita desa rapazada fixo debuxos, que fixeron chegar e teñen interese en transmitir gráficamente ou a nivel de elaborar un guión ou que sexa, de crear. Entón, sí, creas conciencia, creas novos autores e autoras, e además estás creando, digamos, en certa maneira, na que é moi difícil, digamos, esa industria que nunca chega, porque non a podes crear dende arriba, senón creando novos lectores, porque, por exemplo, para este curso, teño 120 alumnos. Xa a propia biblioteca mercou 20 exemplares, vale? Son pouquiños, pero outros 20 ou 30 alumnos mercan o seu libro. Se multiplicamos iso polo número de centros que existe en Galicia, cantos exemplares de banda deseñada de autores se pode ir movendo anualmente e xerando, non? E simplemente con introducir certas obras nos plans de estudo. Creo que é moi necesario facer chegar iso ao ensino medio. Debería haber, para mí, un plan institucional onde se fomentase precisamente a incorporación de banda deseñada con contido importante, cultural, histórico, e a través de aí podemos a crear as inercias que leven a crear esa industria ao nivel que sexa, non? Que en certa maneira tamén se produce na narrativa infantil, se non me equivoco, os centros nos que traballo, veñen autores ou autoras, aí mesmo Eva veo tamén o meu instituto a través das súas obras que crean, é dicir, crear todos eses contactos e esa rede vai ser, para min, en certa maneira, o futuro. E a banda deseñada vai ser o futuro, porque a inmediatez está aí pode ser para mal, o ritmo de vida que nos leva a ter que consumir produtos rapidamente, que é algo que non me gusta, eu son moi sosegado e reposado, en que non me parece agora, pero sí que nos vai levar a iso. O que decidas en Xapón, os mangas son para ler no metro de Xapón, collen, leen dunha parada a outra, leen o manga e moitas veces o tiran. É barato, tiran, e outra xente o recolle e o revende a outra persoa que vai ler na seguinte estación. E iso pode levarnos a iso. A mí non é o que me gustaría, pero... Eso tamén significa que, estamos vendo un produto barato. Hoxe en día, as librerías de cómics teñen uns produtos a veces excesivamente caros. Como lector agora, os libros non baixan de 30 euros, entón eso tamén é prohibitivo, claro. Por eso, a banda deseñada leva moito traballo aí detrás, é un produto moi caro, é difícil de xestionar. Antes os libros se retroalimentaban pola edición en revistas, que era a que permitía, que saíson os libros despois, pero bueno, as revistas si permitían un desembolso, digamos, mensual. Tamén temos o libro un pouco como un fetiche agora mesmo, ben editado, acorta. Cando creas unha conciencia tamén lectora a ese lector, a lectora vai dar igual logo máis adiante consumir esa narrativa, digamos, gráfica en papel barato, sen cores, sen nada, pero primeiro tens que atraelos e a historieta sempre foi arte pop, arte para consumir. Patiño, sabes, que decía aquelo de que era arte para envolver o bocadillo. Creo que a frase máis feliz e que máis me gusta para definir o que é ser debuxante de cómics. Bueno, pois temos que deixar aquí, o sinto, pero que hai outra mesa. Moitas gracias a todos.